risco desto, tamén podería ser madurista, o risco desto realmente é outro problema. É dicir, a xestión convertida únicamente en un feito de carácter cuantitativo, cantos visitantes temos, canto gañamos, cantos días pernoctan, canto deixan cada noite, e polo tanto sumamos eso e dá un resultado. Pero claro, que queda despois desa experiencia? Hai unha cuestión que en medicina está moi clara, que é a calidade percibida, que é algo diferente ao que fai House na serie. É dicir, a calidade percibida é, bueno, vostede ao mellor non me cura, pero polo menos non me maltrata. Esa quizáis é algo que tamén nos deberíamos empezar a asumir como parte cultural do que o noso patrimonio. Por outro lado, eso plantexa dous problemas. Se a xestión é un acto positivo, as dúbidas son, é un acto de sostenibilidade, e o estamos entendendo en produtos en sentido económicos como un recurso, pero mellor como un recurso económico, pero que se esgota e, polo tanto, cuyo consumo ten que ser moi controlado e razoable, pero se nos olvida un dato moi importante, que o patrimonio é herdanza, e, polo tanto, é usufructo. En ese sentido, sendo usufructo, é algo que non nos pertence directamente, senón que só temos a capacidade do uso mínimo do mesmo. Ben, isto levaría simplemente ao que eu creo que é a clave do asunto, que son os valores. Os valores que manexamos dentro dese sistema sociocultural do patrimonio son a identidade e a autenticidade. Non a autenticidade do original, senón a autenticidade de recoñecernos ao longo do tempo daquilo que somos, porque sabemos de onde vimos. Poderíamos poñer o exemplo de calquer actor ou actriz que se fai un lifting e que despois non o recoñece nin seu pai. O importante é que ti te recoñezas no teu rostro, o rostro de teu pai. Esa é un pouco a idea do patrimonio. Eso pode levarnos a facer preguntas como as seguintes, que é onde estamos nós tamén traballando neste momento. Non vou a criticar a Cidade da Cultura. Está moi vista. Pero sí, a vista da Cidade da Cultura. En Santiago hai unha norma que di que non se pode sobrepasar a altura das torres da catedral por unha cuestión xeográfica. É curioso que justamente cando máis legislación temos para proteger o patrimonio sexa o máis amenazado. Pero tamén cuestións como estas. Isto é justamente o caso inverso. En Santiago, isto non o sitúan a vista dentro da catedral da zona do Hórreo. É unha foto de Chamosolamas onde marca a estructura do que iba a ser un rañaceos ao edificio Viacambre, no Hórreo. Dende a Facultade de Xeografía e Historia é ese edificio que ven aí, ese mamotreto, ia a ter 22 plantas, que era o que marcaba, sería esta estructura, e así se vería. É curioso que no ano 73, cando non hai legislación, curiosamente, cando a legislación de patrimonio que existe a de 1933 da República, sin embargo, a acción da comunidade sexa capaz de crear un estado de conciencia de non levar a cabo o edificio. E, sin embargo, cando temos ese estado de conciencia simuladamente creado, non somos capaces. Senón, probas como esas. Cando arde Muxía, os veciños se levantan contra a comunidade, contra a restauración da igrexa. O efecto que quedou é este. Claro, o problema é que non houbo a información, o debate, a formación e a difusión do que se pretendía facer. Non se lle preguntou á comunidade, que eran os que conviven co ben, que queren. É dicir, a perda dun retablo barroco do século XVIII de Diego Romai é terrible, tampouco é tanto. Pero o que sí é significativo é que aí estaban anclados boas partes das fotos, dos recordos, daqueles que se bautizan, casan, celebran, etc. Aí. Pero algo moito máis sinxelo, cando se restaura a igrexa de Fisterra, por exemplo, nos atopamos con que os veciños se volven a levantar, porque na intervención decidese calear en agua marina, en azul agua marina, o que é as arquerías, olvidando que as igrexas, toda a arquitectura galega é en branco. Se hai que calear, calease deste xeito, pero o problema non é o colo, non é se calea, o problema é que non hai esa comunicación. Eu o que me plantexo é porque de pronto temos unhas comunidades
tan alporizadas co que é o patrimonio, non porque sexan conscientes dele, senón porque lles toca o seu patrimonio, o que está máis pegado ao seu. Por iso reaccionan. É o mesmo que pasou no seu día no Cabañal, o que pasou en Mondariz, o que está pasando en Monterrey, por exemplo, que son exemplos desos. A nosa labor, seguramente, non sexa, por lo tanto, tan económica, tan rentable, pero sí pode ser moi reflexiva. Algo moi significativo, Melón, donde debería ser o seguinte: o mosteiro ten que ter unha delimitación de entorno como Vic. Moi ben, pois non sei se o ven moi ben, pero fixémonos no detalle. É dicir, al lado levántase un polideportivo que leva máis de 10 anos construído en Armazón, parouse a obra, pero non se derrubou. Claro, eso implica que o mellor, simplemente introducindo novas miradas sobre a xestión dese patrimonio, recuperamos parte desa autenticidade, desa identidade. Remato xa, simplemente dicindo algo que é moi sinxelo, que está escrito na Carta de Cracovia, que di o seguinte: cada comunidade, tendo en conta a súa memoria colectiva e consciente do seu pasado, é responsable da súa identificación, así como a da xestión do seu patrimonio. Este patrimonio non pode ser definido dun modo unívoco e estable, solo se pode indicar a dirección na cal pode ser identificado. A pluralidade social implica unha gran diversidade de conceptos de patrimonio pola comunidade inteira. É suxeito de proceso de evolución continua, require unha preparación a través dunha serie de decisións de elección crítica. Por lo tanto, o patrimonio é algo absolutamente dinámico, cambiante, pero sobre todo é algo que pertence á comunidade que convive directamente con el. Perdón pola lei.